queríamos presentar hoxe unha proposición que imos levar ao pleno. Agora sí. Ben, pois moi bo día. Queremos presentar hoxe unha proposición que imos levar ao pleno deste mes de xullo e que ten que ver con deficiencias nos barrios, unhas deficiencias que nós anotamos que levamos vendo desde hai moitísimo tempo. Hai moitas queixas nos barrios polo abandono que están sufrindo por parte deste goberno municipal, e hai barrios que están especialmente castigados por algunha obra, por algunha iniciativa, por algunha infraestructura que lles causa distintos problemas e que, lóxicamente, creemos que deben ter a súa compensación nun investimento especial neles. E queremos falar hoxe dunha proposición para a zona do Restollal, no Castiñeiriño, que creemos que está máis que justificada nestes momentos justamente polos problemas e as complicacións que todo o barrio sofre desde que se inaugurou a nova estación de autobuses e onde se farán as obras da seguinte fase da intermodal, que lóxicamente traen problemas de tráfico, de circulación, de incremento de vehículos, unha problemática xeral para a veciñanza do barrio. E por iso entendemos que é urxente que se faga un proxecto, que se comece polo menos a facer ese proxecto para facer unha humanización de toda esa zona, de toda a zona do Restollal e no Castiñeiriño, para darlle completar o que é ese espazo de Clara Campoamor e axudar a que o barrio estea máis vertebrado, sexa máis humanizado e tamén que se eliminen todos eses problemas derivados ás veces de mesmo atropelos ou inseguranza cidadá importante en toda esa zona. Isto é máis necesario, sobre todo, nós creemos que debe haber un compromiso, sobre todo porque foi unha promesa electoral do Partido Socialista. Ao propio alcalde, Xosé Sánchez Bugallo, o propio alcalde actual, comprometeuse na época da campaña electoral coa veciñanza do Castiñeiriño para humanizar toda esa zona, a Rúa do Restollal e da Morruibal, todo no Castiñeiriño e na Ponte Padriña, e transformar nunha idea, nun obxectivo que desde o Bloque Nacionalista Galego sempre defendemos, que iso se transformase nunha avenida urbana cun carril para bicicletas e onde houvese unha reducción de carrís de circulación, que se reducisen de 4 a 2 carrís de circulación, que houvese un importante traballo e deseño dun proxecto renovado onde se primase a accesibilidade e a humanización con carrís bici tanto de subida como de baixada, onde se facilitase esa mobilidade e esa accesibilidade. O que se intenta facer aí é articular eses polígonos onde hai máis de 2.000 vivendas construídas nas dúas marxes e que sexa esa vía urbana con moitísima a reducción, que non teña que ver únicamente que non se faga unha política moitas veces de reducimos e pacificamos o tráfico a costa dun radar. É importante reducir a velocidade, por suposto, pero unha pacificación do tráfico ten que vir acompañada dunha humanización da zona. Para iso, primemos justamente a mobilidade máis sustentável, a mobilidade en bicicleta e a mobilidade a pé. E fagamos únicamente esas dúas entradas de circulación, que intentemos que os coches non vayan por Santiago de Cuba, por outras localizacións, e intentar conseguir unha reforma importante dese barrio. Para iso hai que facer un proxecto. Había varias propostas que neses momentos o Partido Socialista puxera en riba da mesa. Nós creemos que é o momento de estudalas. Despois de 2 anos de mandato, nós o que vemos, falando coa veciñanza do Castiñeiriño, é que o barrio está nunha situación de abandono, onde cuestións importantes que eran promesas electorais non se fixo nada para elas. Entón, o que se anuncia así todo polo alto en época electoral é boa hora, se se quere comezar a executar neste período, neste mandato, comezar a facer algo. Entón, na proposta de resolución, o que pedimos é que se realicen as xestións necesarias para estudar e ter un proxecto e poder aprobalo, primeiro facer os estudos pertinentes e poder ter un proxecto destinado justamente á humanización da Rúa do Restollal, da Morruibal na Ponte Pedriña, transformando nesa avenida urbana con reducción de carrís e con carril bicicleta. Unha dos elementos que se puxera en riba da mesa é que, por exemplo, desde a rotonda do Castiñeiriño até a rúa Enrique Vidal Abascal, onde está esa parede existente, que se pudese facer, por exemplo, unha rampa xardinada, que pudese haber algúns elementos que humanizasen e fixesen que iso se parecese moito máis a esa avenida urbana que non moitas veces a un periférico.
xa sabemos, insisto, en que a pacificación do tráfico non é só cuestión de medidas sancionadoras, de medidas de radares, senón que ten que ser cuestión tamén onde haxa un investimento nas infraestructuras necesarias. Entón, esa é a proposición que esperemos que sexa aprobada e referendada, xa digo, e onde nos creemos que hai que dar os primeiros pasos para que isto poida ser unha realidade. Ou senón, ao final, o que faremos é de dicirlle ben claramente ao PSOE que unha cuestión é o que di en época electoral e outra cousa é o que fai. Independentemente de presentar esta iniciativa, que xa digo que imos levar ao pleno do día 29, quería aproveitar tamén esta rolda de prensa para falar sobre algo que nos van presentar, como sabedes, dentro de uns minutos, que é ese novo proxecto de facer a depuradora de Santiago. Independentemente de que atenderemos moito a cal é o proxecto concreto que se presenta, que parece que leva esa tecnoloxía de membranas que xa no seu momento o Bloque Nacionalista Galego defendeu como a mellor, e tamén, para alén de que esta sexa unha boa noticia para Santiago de Compostela, que vexamos un horizonte en que deixemos de contaminar, en que deixemos de estar incumprindo todas as normativas ambientais e en que por fin pareza que íamos ter unha nova depuradora, nós sempre insistimos en que isto, ademais de chegar tarde, chega con consecuencias económicas importantes para a veciñanza de Santiago de Compostela. Insistimos en que non é de recibo que prácticamente digamos que esta é unha magnífica noticia, unha estupenda cuestión cando levamos anos de atraso, anos que fixeron que perdésemos fondos europeos e ademais anos onde ao final o que se fixo é un acordo, é un convenio lesivo para os intereses da veciñanza de Santiago, onde lembremos que Santiago de Compostela ten que poñer o 16% do custo desta infraestructura, 9 millóns de euros, cando o normal, o máis habitual noutras cidades do país é que se ande alrededor do 5% ou mesmo ás veces que non se poña nada, máis que os terreos. Entón, claro, estamos falando dunha discriminación importante e de unha discriminación, ademais, que vai supor que eses 9 millóns van sair tamén do peto de veciñas e de veciños. Ben, a través de que saen das arcas municipais no seu conxunto ou ben a través dun incremento na tarifa no recibo da auga e do saneamento. Entón, aínda está por ver, o Goberno municipal non quixo desvelar nada do que pensa facer con ese contrato que aínda non saiu para unha nova concesión da auga nos termos en que quere facelo o alcalde. Non se sabe se aí vai ir incluída a EDAR ou non vai ir incluída, pero que é evidente que dunha maneira ou doutra estes 9 millóns de euros do que van sair é do peto de veciños e veciñas de Santiago de Compostela. Entón, creo que era bo asumir con humildade e facer unha autocrítica conxunta a respecto de que os problemas que isto tivo primeiro polo cambio de localización que no seu día respecto da depuradora fixo o Partido Popular, pola inacción do Goberno de Compostela Aberta, que no seu momento deixou transcorrer o tempo sen facer ningunha modificación no proxecto e que logo que se nos venda como unha maravilla das maravillas, un proxecto que é importante para Santiago de Compostela e nós non deixamos de recoñecelo, máis un proxecto, insisto, que chega demasiado tarde e que é absolutamente discriminatorio e un agravio para veciños e veciñas de Santiago que penso que deben ser conscientes tamén do que custa, ás veces, do que custa non actuar en tempo e en forma, non facer unha planificación e non ser capaces de negociar con outras administracións, neste caso, digamos, con administracións amigas para o alcalde de Santiago de Compostela, tanto o propio PSOE gobernando no Estado como unha administración como a da Xunta, coa que sabemos que o alcalde de Santiago de Compostela presume de ter moi boa relación. Pero, ao final, o resultado é un resultado que entendemos moi lesivo para Santiago de Compostela. Isto era o que vos queríamos trasladar. Non sei se tedes algunha pregunta, alguna dúbida. Sí, sobre o tema da pacificación e organización do entorno do Restollar e do Castiñeiriño, precisamente aí no Restollar suele haber moitos atascos, non se non me equivoco, pasa moito tráfico, quero dicir, unha entrada moita. Entón, non sei se a eliminación deses carrís de 4 a 2 podría levar algún problema ou que outras alternativas se poderían estudar.
As alternativas que hai aí é que realmente que o tráfico se desvíe, o tráfico que non vai directamente a esa zona, que pode ir por Santiago de Cuba. Eu creo que esa é unha alternativa que sempre estivo aí en riba da mesa. De calquera maneira, nós temos que ir a un modelo onde a xente poida, co pouco tempo, convencerse tamén en que é máis fácil moverse andando en transporte colectivo, en bicicleta, e, claro, o tráfico que chega de fora, que non chega do propio Santiago de Compostela, ese tráfico sí que temos que intentar esa desviación. O camiño por Santiago de Cuba sería o mellor, o que non é moi lóxico é no propio centro de Santiago, nunha zona onde, xa digo, houbo numerosos atropelos, mesmo en pasos de peóns. Fixadevos que foi unha das zonas onde houbo atropelos, non? En Vite, pero outra zona importante foi justamente no Castiñeiriño, tamén denunciados por nós, en propios pasos de peóns, nunha zona onde é certo que o radar fai que agora que se reducira a velocidade de tráfico, pero onde hai un tráfico numeroso e importante. Ás veces non nos damos conta de que é moi relevante conseguir que o tráfico que ven dos arredores de Santiago de Compostela sexa o que se desvíe, porque así tamén lle damos a propia saída a xente que vive nas vivendas ali, que moitas veces está completamente taponada polo tráfico que chega de fora. Entón, eso todo ten que ter un estudo e por eso nós o que propoñemos, o que decimos é que se busque esa vía, que se mire, que se estude, que se fagan proxectos e que se poñan en riba da mesa. Tampouco poñemos unha condición tal que teña que ser esa, pero entendemos que a reducción de carrís e a alternativa de carrís bici é desde logo unha iniciativa que debería de ser positiva, que se estude, que se mire, que se poña en riba da mesa. Nós non temos o proxecto e o que entendemos é que tampouco o Partido Socialista ten un proxecto en riba da mesa nestes momentos que levar a cabo. O que non se poden é vender fume, vender proxectos que logo resulta que non son nada. Eso é o que entendemos que ten que estar en riba da mesa. Agora, o que non podemos é converter, agora que imos a un esquema onde tanto se fala de sustentabilidade, pacificación, humanización do tráfico, reducción do tráfico nas propias cidades, ir a un esquema onde convertamos casi nun periférico esa zona de entrada en Compostela. Esa reducción ten que ser porque, ademais de non darse aí, logo chegar a Clara Campoamor tela que facer. Entón, ese é o esquema. A xente que queira atravesar a cidade ten outros lugares por onde ir, non? Ou coller a AP9 e sair por outro lugar, ou coller por Santiago de Cuba, non? Se foi un proxecto de campaña, en que xa acabo de decir que non hai un proxecto como tal agora mesmo, algunha vez se incluiu algo desto nalgúns orzamentos? Foi un tema que se te olvidado desde o comezo? Foi algo presentado en campaña electoral polo propio Sánchez Bugallo a veciñanza. Non sei se ese, desde logo, non estivo en riba da mesa en ningún momento, porque parecía que era o propio goberno, digamos que nós como BNG esperamos que o propio goberno que fora quen presentara en campaña electoral o Partido Socialista ese proxecto a veciños e veciñas, ensinándolle, dividindo en 3 zonas, é posible que eles tivesen algún anteproxecto ou algunha idea inicial ao propio PSOE, pero eso despois estivemos agardando e dicindo a ver en que momento isto se vai facer efectivo, entendendo que era unha iniciativa en que ian levar. O caso é que pasa o tempo e tamén a veciñanza acabache preguntando que hai sobre esa promesa, sobre esa cuestión que se ia facer. Penso que quedou aí no caixón escondido de tantas promesas do que se ia facer. Hai outras promesas que o que pasou é que non se cumpriron os tempos. O solar de Peleteiro, do que se fala tanto, eran 3 meses, pois agora estamos en 2 anos e medio, que nos imos poñer, en vez de 3 meses, 3 anos, pero o problema está ao final noutras que acaban quedando no caixón. Como estas, hai máis das que iremos falando tamén nos próximos tempos. Moi ben, pois moitas grazas.